moi boas tardes e benvidos a este programa especial da Televisión de Galicia. Dende agora en adiante viviremos unha tarde chea de maxia e de sorpresas. Chegaremos a moitos rincóns de Galicia para ver como os galegos recibimos esta tarde as súas majestades reais Melchor, Gaspar e Baltasar. Iremos faendo paradas de aquí ata as 9 da noite e unha das primeiras, como non, será a capital de Galicia, a Santiago de Compostela. Queremos saber se foi con chouva ou con bo tempo como recibiron os santiagueses as súas majestades reais. Vainolo contar moi rapidamente Iria Soengas. Compostela, o tren que trae as súas majestades do Oriente. Vedes a expectación que hai aquí entre os nenos que se están agardando. A meirande parte deles xa están nas carrozas preparada para iniciar ese percorrido polas rúas da cidade, pero temos aquí algunhas das afortunadas que van a estar nese tren, que sodes axudantes do carteiro real, a que sí? Sí. E como te chamas? Carolina. Carolina, é a primeira vez que participas na cabalgata de Reis? Sí, a primeira. Estás moi nerviosa? Moito. Mira, tú como axudante do carteiro real, sabes se todos os nenos que mandaron a súa carta lle chegaron aos Reyes? Sí, todos. E todos van recibir os seus regalos, pensas? Todos, pero os nenos malos... Ai, os nenos malos igual non todos, verdad? Carbón. Carbón. Ui, a un pouquiño de carbón e algún regalo. Vemos que xa está abríndose a porta e están a piques de baixar, pois, ademais dos viaxeiros que viñan neste tren habitual, a comitiva real, e hai aquí moitos máis nenos agardando por eles. Hola, como te chamas? Nico. Nico, estás moi emocionado de ver os Reis? Sí. E que lles pediches tú? A ver, contanos. Pois moitas cousas. Por exemplo, algún así que se te acorda ahora? El mío. Non sei unha. Carai, tantas pediches que non te acordas de ningunha. Ti como te chamas? Malena. E Malena, que lle pediu os Reis Magos? Un non te acordas? iPad. A ver. Un iPad. Ai, caramba, un iPad. De cal é o teu rei favorito? Ningún? Non tes un favorito? Non sei. Non sabes? Vaya, pois parece que nos están comentando que estábamos nos aquí agardando pola saída dos Reis e que xusto saíron por outra porta, entón o pasillo este que tiñamos preparado xa non nos serve. A ver se podemos velos dende aquí, que están aí a banda que os vai acompañar durante todo o percorrido e están saindo por alá os Reis Magos. Non sei se os vedes, non xa non vamos a poder achegarnos a tala coa morea de xente que hai. Podémolo intentar, pero vai a estar realmente complicado. Despois de sair da estación de tren subirán as súas carrozas que xa están preparadas aquí no estacionamento da estación de trens e logo farán un percorrido polas rúas da cidade para rematar na Praza do Obradoiro, onde van a recibir a moitos destes nenos que agora se están agolpando aquí para saludalos, nada máis chegaron, e van a escoitar as súas peticións, por se acaso nas cartas non chegaron. Vémolos aí ao lonxe, xa vemos o rei Melchor, despois van acompañados dos seus heraldos que vai a facer a súa entrada na estación, van a facer a súa entrada na estación de tren. A verdade é que hai moita xente e o feito é que saíran por outra porta descolocounos un pouquiño, pero non pasa nada porque vai todo como previsto. Está saudando xa o primeiro dos Reis Magos en chegar o rei Melchor. Detrás vemos a Baltasar e supoño que Gaspar aí está aquí no medio, que se me escapaba, non o vi eu desde aquí. Están saludando a todos os nenos que de seguido van a marchar a buscar un sitio, a coller o mellor sitio dentro de todas as rúas polas que pasa esta cabalgata de Santiago, pois Santiago de Chile, República do Salvador, a Praza Roxa, despois subirán cara a Praza de Galicia, logo xa entrarán na zona bella para rematar, como dicíamos, na Praza do Obradoiro. E aquí sigue habendo nenos. A ver, os Reis escapáronse nos que dixeron que iban a entrar por unha porta e saíron pola outra, non? Pois sí. Pero bueno, vémonos así de lonxe, despois os veremos a cabalgata. Pois nada, a que o pasedes moi ben, vale? Gracias. E moitos caramelos. Pois nada, non despedimos aquí esta conexión e dentro dun cachiño estaremos xa no percorrido da propia cabalgata. Ata despois. Ambientazo en Santiago de Compostela e de seguro que tamén milleiros de cativos e as súas familias agardan a chegada dos Reis Magos na cidade de Vigo. De feito, será unha das principais cabalgatas que seguiremos esta tarde coa compañía de María Solar.
Estamos xa en Vigo, dende aquí estamos absolutamente, de verdade, inundados do que hoxe pasa nas rúas. É onde hai que estar, nas rúas de toda Galicia, e aí estamos hoxe na Televisión de Galicia nun amplo desplegue polo que os imos acompañar dende agora durante toda a tarde e noite. Pasaremos por Santiago de Compostela, como xa estivemos, pasaremos pola Coruña, estaremos aquí en Vigo, iremos ata Ourense, Lugo, O Corgo, pasaremos por Ferrol e tamén por Pontevedra. Hoxe ningún neno pode quedar sen ver as cabalgatas. Estános acompañando bastante ben o tempo ata agora mesmo empeza a chuviscar un pouquiño, pero nada co que tiñamos esta mañá que nos fixo de verdade estar bastante preocupados por o que podía acontecer. O certo é que esta cabalgata que están vendo vostedes en Vigo, 13 carrozas, 1200 persoas, 4 toneladas de caramelos, tiña que respetar o tempo porque hai moitos nenos agardando as súas majestades de Oriente. Xa están aquí, xa chegaron, xa están en Vigo, como chegaron a moitos outros lugares de Galicia por diferentes medios de transporte. Chegaron por tren, chegaron por automóvil, chegaron tamén por barco, aquí fixeron na estación, e aquí esta cabalgata está hoxe dedicada a Xulio Verne. Xulio Verne, o escritor francés que, como saben, está moi ben sellado a Vigo porque en Vigo era onde o Capitán Nemo, nas 20.000 leguas de viaxe submarino, collía os tesouros para poder financiarse. Pero, como lles decía, a cabalgata que están vendo o meu carón, nos estamos na cabeceira, pero a parte de atrás xa chegou aí bastante, e por alá polo medio anda Alberto Mancebo. Creo que está con Baltasar. Imos ver, Alberto. Hola, ¿qué tal? Estamos tendo verdadeiros problemas de comunicación porque obviamente están todos los nenos dende aquí berrándolle a un dos reis magos favoritos de toda Galicia, que ven sendo Baltasar. Aquí, por exemplo, teño os pases reais que non paran de repartir cabramelos. A ver, como é iso de repartir cabramelos? Moi ben, a mí me encanta porque é unha oportunidade moi boa. A ver, pero cal é o vosso rei mago favorito? Baltasar. Pero iso decidilo porque estades na carroza de Baltasar. É o mellor. A min díxome Melchor que o seu favorito era Melchor. É mío Baltasar. Pois mira, eu teño a oportunidade de poder falar con Baltasar. Que lle podo preguntar? Podes decirlle se regalo te va a dar? Que me vai regalar a min? Que regale a paz no mundo e que sea moi feliz todo o mundo. Pero a vosa amiga sabe perfectamente o que quere, así que vou falar con el. A ver se me chego hasta ali, a ver. Baltasar! Teño que subir, complicado. A ver, gabeando, non vai a ser que rompa algo. Baltasar, fágame caso. Majestade, que tal está? Dejan descansar estos niños que se han comportado fenomenalmente. Pero que estes nenos piden e vais berran o seu nome aí. Baltasar. Piden, pero van a tenerlo todo porque se han comportado muy bien. Hemos venido de lejos, pero vale la pena trabajar con ellos y satisfacer sus peticiones. Baltasar, veñen cargados de caramelos, pero tamén de moi boas vibracións e moi bons deseos para todos os nenos, ¿no? Muchas energías positivas para esos nenos que lo quieren. Nos dijeron que la temperatura no iba a ser ideal, pero con las magias hemos podido aplazar la lluvia que lloverá más tarde por la noche, cuando estarán durmiendo, porque eso lo mejor. Baltasar, falou con algún dos rapaces que anda por aquí? Sí, eso es la ilusión que tienen para tenernos aquí. Y va a falarlos en galego. Lo que pasa es que como mi primo veraniego en San Ciencio me ha dicho de falar en castellano con ellos, está muy contento. Non hai problema, que en Oriente falan todos os idiomas. Todos los idiomas. Baltasar, Baltasar, ¿qué quiere decir a todos los nenos galegos que están viendo ahora? Que siguen comportándose bien. El señor alcalde nos ha dicho que se han comportado bien. Y también lo que tenemos como información de los profesores están estudiando bien. Y los padres nos están quejando. Yo creo que tenemos que traerles todo lo que desean. Perfecto, Baltasar, pues voy a intentar baixar esta carroza. Moitas grazas por atendernos. Sí, un placer. A ver, tense conta que todas estas carrozas, que son 8, as que están percorrendo agora as rúas de Vigo, pois son 13 Vigo e máis 8 grupos de animación. Así que, María, se lle podes dar ti paso a máis xente que ande por aí mellor, porque isto é un caos de caramelos. Alberto, que xa puido falar con Baltasar, nos estamos vendo pasar a Gaspar, tamén a Melchor, os reis magos que na cabalgata de Vigo van diante de todo. Noutras cabalgatas van máis cara ao medio, cara ao final, pero aquí van diante vendo a cabalgata. Hoxe os protagonistas son os nenos, pero nós na Televisión de Galicia non queríamos deixar escapar a ocasión de falar con nenos e nenas grandes como Beatriz Pino, que é presentadora desta casa, presentadora do programa Galicia 112.
Hola, ¿qué tal, María? ¿Cómo estás? Bueno, ti es de Vigo, estás na casa, non? Son de Vigo, claro que sí, estou aquí disfrutando como a toda a xente que está hoxe aquí nesta mítica calle galega de Vigo, que é García Barbón. Bueno, pois recordando e lembrando cousas de cando éramos moi pequeniños todos, non? Porque estivemos aquí moitas veces con os pais, con os avós. Bueno, pois disfrutando ao final dos Reis Magos, da cabalganta e desta noite máxica, non? Que é a dos Reis Magos. Sabes que en cada casa hai unha tradición diferente, un deixan leite, outros deixan auga, outros deixan nada. Na tua casa faise algo esta noite? Vale, claro, deixamos sempre o turrón, o leite aí nunha cunca para que poidan, bueno, pois repoñer forzas, non? Os camellos, os Reis Magos, e logo pola mañá, de forma máxica, levantámonos e vemos que hai pois as migas, todo o que comeron, todo o que fixeron. Bueno, pois é unha noite máxica, unha mañá máxica. Estamos desexando xa todos, non? A erguernos mañán a ver que pasa cos regalos e co todo. Bueno, todo o mundo ten un recordo especial de algún ano que foi especial. Na miña casa houve un ano especial. Non sei se na túa, algo que ti desexabas moito e que trouxeron, ou algo que non trouxeron, ou un día que vinieron con carbón, a ver que pasou alguna vez. María, recordo perfectamente porque foi unha noite fai moitos anos que, bueno, de forma máxica non deixaron nada, deixaron carbón nunha bolsiña. Entón eu levantei pola mañá e dixen, bueno, que pasou aquí? Bueno, pois malas notas, neniños, xa sabes, hai que estudiar ben no colexio porque foron malas notas, María, e non deixaron nada. Que íbamos a facer, non? Pero nada, non estaban escondidos noutro sitio, non había nada. Non había nada. Bueno, é verdade que logo pola tarde deberon arrepentirse un pouquiño porque escondido nunha parte da casa, así ao ladiño da habitación, había un agasallo pequeniño, pero bueno, había algo, o sea que ben. Bueno, non sei se na túa casa, porque iso é algo moi importante, agora mesmo hai cativos. Hai cativos na túa casa? Non te escoitei, perdón, María. Hai nenos na túa casa? Hai nenos na miña casa, agora mesmo non están, pero hai nenos. Eso é o máxico da Navidad, do Nadal, ao final, non? Porque os nenos dan esa parte de alegría, de emoción, de que, bueno, que todo é bonito, que volves a recordar esa parte da infancia, que é o bonito realmente, non? A verdade é que é algo que falamos hai uns días, que todo o mundo vive de pequeno esta noite, pero cando tes fillos ou cando hai nenos na casa volve revivir outra vez, verdade? É verdade. Todo o que supón pois unha noite como esta. Estamos vendo agora mesmo, bueno, saben que esta cabalgata contáballes hai un cachiño que ten que ver con Xulio Verne e que ten que ver pois con Xulio Verne, pois a súa relación con Vigo, non? É algo que eu penso que hai aínda que reclamar máis e que facer saber máis a xente, non? Claro que sí, é importantísimo facer recordar todo isto e todo o que estamos vendo é máxico nesta noite aquí, recordar moitísimas cosas importantes para nenos e para maiores tamén, claro que sí. Claro que sí. Temos por aí, a ver, dinosaurios había, creo que estábamos vendo neste momento. Hai moitísima xente metida na cabalgata, 1200 persoas que se di pronto que están colaborando. Ti algunha vez pudeches participar nunha cabalgata de reis ou de algo? Como, perdón, María? Algunha vez pudeches participar nunha cabalgata? Claro que sí, fai 2 anos estive participando precisamente nos camións do Ayuntamiento de Vigo, no camión da policía e dos bombeiros. Estivemos aí subidos, é unha experiencia fantástica. A parte, é verdade que o importante, fíxate hoxe, María, a pesar do día tan, bueno, malo que fai polo tempo, de vento, de chuvia, agora mesmo non, pero que a xente non protesta, a xente colabora, o que dicíamos antes, porque é complicado, hai cortes na cidade, de tráfico, non se pode acceder a onde queres chegar, pero a xente non protesta, está concienciada que é un día especial para os nenos, non pasa nada, todo o mundo está de bo humor, e bueno, iso é importante ao final, non? Claro que temos os recordos todos, ademais, todos. Bueno, poderán vostedes ver que en Vigo este ano por primeira vez está valado todo o perímetro desta cabalgata por todas as rúas, onde van ir rúas emblemáticas, como decía Beatriz, están valadas por primeira vez. Isto estáse facendo prácticamente en todas as cabalgatas de Galicia, tamén estás a ter cuidado cos caramelos e con como se tiran, e saben vostedes, bueno, que ten que ver cunha triste noticia do ano pasado, o neno que en Málaga falecía porque se tiraba os caramelos e unha cabalgata atropelaba. Bueno, estamos cruzando por diante tirando os caramelos. Entón, esta vez sí é certo que a xente tivo que cambiar algúns hábitos, que poñerse detrás desas balas, pero non hai ningún problema, estar detrás dun balado ou estar diante dun balado, non? Non pasa nada, bueno, claro que non. Os caramelos que gustan che, non? Ou eu estaba aí fai un ratiño, mentre te acabas de falar, María, recollendo caramelos, mira como caen aínda, e dándolle a todos os nenos. É importante a seguridade, de verdade, ter cuidado todos os nenos, toda a xente tranquiliños, para collar, porque hai caramelos para todo o mundo, pero iso é importante, estar aí tranquilos, disfrutando de toda a paisaxe, das luces, das cores. Siguen caendo, siguen caendo. Que ademais tiranos forte, de verdade que sí, que nos van os caramelazos, pero é que están adrede tirando, Dios. Aí están tirando adrede a nos, non? Bueno, sí. que lle estábamos. Hola. É que estános chamando a Alberto Mancebo, creo que sí. Temos unha conexión con Alberto. Cuidado, María, que nos vamos.
Que é eso? Bueno, un dinosaurio, en fin. Bueno, é o que pode pasar? O final da rúa desta García Barbón, María, fíxate, queda moitísima cabalgata por pasar aínda, paciencia a todo o mundo, porque queda moito por disfrutar, moitas luces por ver, moitas cores, e unha noite máxica aínda para todos os nenos, Efectivamente. Bueno, estános tirando caramelos, veñenos os dinosaurios, e agora imos a outro punto desta cabalgata. Imos ir a falar con Alberto Mancebo, que creo, non sei onde está ben, porque uno non vexo, pero Alberto, por onde andas? Hola, ¿qué tal? Pues mira, ahora mismo es que me estás pillando un poco ocupado porque estamos aquí no autobús da Galega, nesta carroza maravillosa, onde podedes ver o Xabarín aí detrás, algún dos personaxes dos bolechas, mentras repartimos caramelos. A verdade é que é increíble este magnífico ambiente que hai aquí nas ruas de Vigo. Estamos agora pois con todos estes rapaces que están nesta carroza da Galega e imos intentar falar con algún que anda por aquí. Esperemos, a ver, hola. ¿Qué tal? Muy buenos días. Buenas tardes, perdón. Boas tardes. Mira, esta cabalgata de Reis de Vigo fatal, No, está divertida. Nos quedamos sin luces, pero bueno, vamos ver. Bueno, o teu cometido aquí dentro desta carroza, que é o que tens que facer, tan pequeniña como eres? Bueno, porque niñas e las mayores de aquí. Lanzar caramelos e divertir a gente. O máis complicado de lanzar ya es que están polas gentes. Mira aí saludando. No. Hai que saludarlo. No, eu non chego, está bien. Hai que tirar con forza. Sí. Bueno, a pregunta que che teño que facer como rapaciña que eres, que lle pediches aos Reis Magos? Pois é un móvil novo. Como que non escutei ben? Un móvil novo. O meu está moi roto. É que ese non ten WhatsApp, o teu, non? Sí, sí que ten, pero vai moi mal. Hola, que tal? Mira, cal é o teu Rei Mago favorito? A ver, cal é? Baltasar? Ou non? Melchor? Ah, bueno. Aquí estamos además con... Bueno, somos varios os que estamos aquí nesta carroza da Galega, pero creo que un dos protagonistas, é que xa me mato, é o Xabarín, que está ali ao fondo. A ver se podemos chegar ata él. A ver se o Xabarín... Hola, Xabarín. Sí. Que tal, Xabarín? O Xabarín parece que non pode falar, quedou afónico de tanto berrar. Imos intentar movernos cara lá e quixérade tamén que virades caleo o ambiente que hai todo por alrededor destas carrozas, estas 13 carrozas que están recorrendo as rúas de Vigo e repartindo 4.000 caramelos sen gluten para que os nenos celíacos tamén o poidan disfrutar. Hola! Hola. Mira, aquí hai que repartir moitísimos caramelos, non estás cansada? Pero mira, como se reparten os caramelos? A ver, a donde hai que tiralos? A la xente. A donde? A xente. Mira, cal é o teu Rei Mago favorito? Melchor. Podestes velo porque xa pasou por aquí. Sí. E que lle pedistes? Non te acordas que lle pediches de regalo? Moitas cousas. Bueno, pois dime unha só, a ver se te acordas, a ver. A tua amiga pediulle un móvil, non sei eu. Eu chocolatia. Ah, bueno, eso tamén está moi ben. E mira, María, que non sei se che preguntei, ti que lle pediches aos Reis? Hola. María. Alberto, dime, que lle pedín aos Reis? Claro que lle pediches ti aos Reis. Non se pode confesar. Eu vos pediño Reis que me traeran algo bonito. Sabes que con que viñeron? Cunha cabalgata. Así que... Me parece que xusto agora estamos pasando por donde estás ti. Me parece que hasta se podíamos saludar. Hola. Bueno, estou vendo o autobús da tele, que conste que estamos vendo agora adiante. Este traballo de tirar caramelos é difícil, Acabas con un músculo. Tens que ir facendo músculo para tirar hasta arriba. O que pasa é que a xente do fondo nunca chega, Ai, normal. María, a ver se repartes ti tamén algúns caramelos, Conecta con nos logo. Bueno, graciñas, Alberto. Bueno, Alberto, acabamos de verlo pasar por aquí diante porque nos estamos cruzando neste momento con este autobús da Televisión de Galicia que hai en varias cabalgatas galegas e no que están os bolechas, vounos decir que os sei, Carlos, Pili, Loli, Braulio, Sonia, Tata e Chispa, todos os bolechas. Están tamén o Xabarín, o Doraemon, en fin, os personaxes da galega que tan ben coñecen os rapaces de toda Galicia. E agora están pasando outras cabalgatas, estaba vendo pasar aí un cachiño as 20.000 leguas de viaxe submarino, porque xa saben vostedes que aquí en Vigo hoxe o homenaxeado, aparte dos nenos, son Xulio Verne.
Neste momento, non sei se vostedes me escoitan ben, hai moito ruido de fondo, espero que sí, pero isto é o Nadal, isto é o Día de Reis, todo este balbordo tan grande que hai e toda a ilusión dos rapaces. Imos ver Ourense. En Ourense está Alba, nosa compañeira, e ali tamén hai festa. Que tal a Ourense? Os Reis Magos chegaron a 6 menos cuarto. 15 minutos antes do previsto baixaron do tren da estación en Palme e aquí xa centos de nenos acompañados das súas nais e dos seus pais estaban agardando, e que nadie se quere perder ver de moi preto Reis Magos. Aquí vemos a Baltasar como lle están, todo o mundo quera chegarse a él. Vamos a intentar falar con él. Que tal, Baltasar? Que tal a viaxe? Bien, estamos aquí para los niños. Yo estoy muy contento con los niños. Gracias. Foi moi longa? Sí. Desde moi longe veñen, non? Sí, tenemos muy longe veñes. Gracias. Cargados de agasallos. Sí, sí. Gracias. Los nenos seguro que se portaron ben. Mira que colle ese caramelo que che da Baltasar. Portaxeste ben, ti? Sí. Sí. E que lle pediches aos Reis Magos? Moitas cousas. A ver, dime algunha das que lle pediches. Un xogo. Para Nintendo. Mira que poquinho. E que pediches ti? Seguro que pediches máis cousas, a que sí? Dime todas esas cousas que pediches. Un Furby. Furby que está de moda este ano, que moitos rapaces pediron Furby. Un juego de mesa. El Twister. E nada máis. E nada máis, moi ben. Estades contentas, estades nerviosas por ver os Reis Magos. Que vos pareceron os reis así de preto? Pues... Que se pareceron os reis? Estás nerviosa? Sí. Pois imos a ver como Baltasar xa está subindo a carroza, é o último en subir. Como poden ver, xa subiron antes Gaspar, Melchor, e agora é o turno de Baltasar, que se vai subir a esa carroza. Este ano están inspiradas as tres, están inspiradas no Lonxano Oriente, e imos percorrer con eles a cabalgata que comeza aquí na estación de tren e despois de ir polas principais rúas da cidade remata na Praza Maior, onde se fará o saúdo principal, o saúdo oficial dende o Concello. 4.000 caramelos van repartir entre os nenos e ademais hai que decir que un cento de persoas do Concello, entre Policía Municipal, Protección Civil e traballadores do Concello, encárganse da seguridade para que non pase nada aquí. Ademais, 250 personas participan nesta cabalgata. Zancudos, malabaristas, músicos, bueno, todo está preparado. Nos arrancamos. Boa noite de Reis. Boa noite de Reis. Bueno, pois ese é o que pasaba en Ourense. Volvemos a Vigo, temos o Carón. Pois todo tipo de monstruos. Vostedes están vendo o que pasa por aquí. A mí xa me trabou aí un cachiño un dinosaurio. Pegaronme caramelazos, cousas dunha noite e dun día como este. Xulio Verne nesta cabalgata, 1.200 persoas traballando nela, participando. Están as rúas de Vigo absolutamente ateigadas. De verdade que é precioso e gozoso ver unha xente tan entregada a un día de Reis, no que ao fin e ao cabo os que mandan son os máis pequenos para eles e toda esta ilusión coa que estamos todos traballando. Estanos pasando pois ao lado, escoitan uns tambores. Estou vendo ao fondo o meu compañeiro. Vou no chamar, Alberto, vente pa aquí. Aí ven. Esto é unha locura. Hola, Alberto. Esto é unha locura, unha tolemia verdadeira. A verdade é que o ambiente que hai nas ruas É precioso, a que sí? É unha maravilla. É unha maravilla. Bueno, veña, marcha, non hai que non pare. Bueno, acabamos de ver a él, hai un cachiño nun dos autobuses da Televisión de Galicia. Xa decíamos que teñen varios por diferentes carrozas. Imos a de Compostela. Ali temos outro autobús no que podemos ver os personaxes que máis lle gustan os rapaces, dendo Xabarín, a dos bolechas, todos eres con Iria Soengas. Hola, Iria. E estamos xa en pleno percorrido da cabalgata por Compostela neste bus da TVG 2 con algúns dos personaxes máis queridos polos nenos. Temos, por exemplo, aquí a Sonia dos bolechas, por aí temos o Xabarín, temos a Braulio, temos a Pili, que están saludando os nenos todos que hai fora, e hai algúns afortunados que están aquí con nós. A ver, este rapaz, como se chama? Juanchi. Que tal, como vas aquí? Moi ben. Que tal aquí cos bolechas? Portanse ben ou non se portan ben? Pórtase moi ben. Portanse moi ben. E este pequerrecho como se chama? Daniel. Daniel, que tal se vai aquí?
Ben. Ben, o que pasa é que como temos as ventanas pechadas non podemos tirar caramelos, é o único pena, verdad? Ya. Que estaba ben poder tirar uns caramelos, a que sí? Sí. Sonia di que quere comer caramelos, está dicindo, jo, non nos deron aquí ninguna presiña de caramelos para nós, logo temos que queixarnos a ver quen manda aquí. Estamos en caramelos, temos aquí outras dúas nenas moi guapas. Hola. Hola. Chamas? Xiana. Que tal estás a pasar? Bastante ben. Bastante ben. E esta Sonia dos bolechas é un pouco traste ou portase ben contigo? Bueno, a ratos vais portando, non? sí. E mira, estar así mirando pos nenos que están ali abaixo, que saludádelos, decides ir que algo... De vez en cando saludamos. Así como se forades importantes, Está esta Sonia meténdose conmigo, non sei eu. Vamos a deixar que siga saludando os outros nenos que están por aí por fora que o queren ver. E nos dentro a todo isto, antes de nada, que están aquí os reis cerca. Vos escribiste esa carta ou vades ir a xunto deles hoxe para preguntarlles o que quere, para decirlles o que queredes? Escribimos a carta. Hai moito que escribistes? Non. Moitas cousas pedistes? Bueno, máis ou menos. Mais ou menos. E fostes así algo boas? Sí. Tedes cara, debe ser bastante boas, non sei eu. A ver si despois os reyes se portan e cumplen todo o prometido. Pois nos vamos a seguir por aquí cos nosos amigos da TVG2, cos bolechas. Sonia, chao, chao, chao. Temos por ali a Xabarín, non sei se dará tempo de xirarse, non, está moi ocupado saludando a todos os nenos que hai polas rúas de Compostela, saudando a todas as carrozas que participan nesta cabalgata que vamos a rematar na Praza do Obradoiro. Despois os reis subirán ao Concello e recibirán os nenos, que se algún se esqueceu de meter a carta no buzón, pois xa pode ir ali a decirlles en persoa o que se piden. Despois dun cachiño volvemos. En Vigo estamos, a Vigo volvemos outra vez despois de pasar por Compostela e por ese autobús da Televisión da Galicia, da G2, con todos os rapaces e rapazas que están dende ali e con todos eses monecos que les ven na televisión e que son xa vos amigos deles. Eu, isto que estou vendo pasar, non sei exactamente que pode ser, pero é como unha pequena, non sei, un triciclo, hai cousas que son difíciles de describir, pero certo que hoxe aquí hai moitísima xente moi entregada e facendo que todo sexa moi divertido. Antes veamos ao principio dende os coches de policía que abriron este desfile, as motos que pasaban tirando caramelos, os cabalos da policía montada, eles achegábanse a xente tamén para que os rapaces puderan mesmo tocalos. Todo o mundo hoxe, a verdade é que temos que decir que están absolutamente entregados á causa, e a causa é que sexa unha noite especial, un día moi especial. Caramelos sen gluten, o que nos están tirando agora mesmo, 4 toneladas de caramelos. De vez en cando chuvisca, pero non nos podemos queixar co que hoxe teñamos previsto que podía pasar, porque de verdade que houve momentos, por exemplo en Compostela, no que dubidamos moitísimo que se pudera celebrar a cabalgata, pero saiu adiante. Imos conectar, estou vendo o meu compañeiro, non sei se el... Hola, Alberto. Hola María, escoitadesme dende aquí? Eu escoito, de ti escoitasme? Pois non sei, pero vou intentar achegarme a alguén que estea por aquí, a un destes rapaces que están agora, que están sufrindo é unha chuvia de caramelos. Mira, auga non pone, pero caramelos sí, Sí. E mira, agora mesmo, a ver, que é o que pasou por aquí? Porque é que eu xa me perdo de tantas cousas que pasaron. Que me pode dicir? Pois moitas cousas pasaron. Como que? Pois pasaron moitas caravanas de moitas cores, moitas cousas. A ver, pero os Reis Magos pasaron xa, que me di o jefe que ainda non pasaron. Os Reis Magos se casaron. Pero que me dis? Sí, pasaron. Nos perdemos los Reis? Sí. Pasaron xa os Reis? Sí. Pero pasaron os 5 Reis? Pasaron todos? Os Reis? Os 5? Sí. Os 5? Pasaron os 5 Reis? A ver, cales son os nomes entón? Melchor, Gaspar, que máis? E Baltasar. Pero dixachesme 5. Non. A ver, cal é outro? Antonio? Non. Non é Antonio, quinto rei, non é? Non hai. A que punto vas? Se le díxome que habían 5. Non. Pero esta cabalgata de Vigo é unha maravilla. A que sí, fenomenal. Sobre todo ve la ilusión dos rapaces, ¿no? Home, sobre todo iso. Ustedes veñen todos os anos hasta aquí, hasta... Y todos os anos, co pequecho. Pero dígame a verdade, estuvo a punto de non vir porque a chuvia amenazaba, de verdade. No, pero non importa, hai paraguas. O pobre, sí. O que dicía antes, non? Que se chova chuvia de caramelos. Porque chova para todos, como dice o anuncio do Gadi. Alguén viu o Xabarín por aí? Quen viu o Xabarín? Sí.
Estás pasado o xabarín? Sí. Pero mira, aquí va con un rei mago. No sé. Bueno, de todas formas, ti que lle pediste aos reis? Le pedí un helicóptero, las turbas para asistir y las pasa por aí. Pero, sabes que eu estuve falando antes con Baltasar, Ti falaches con Baltasar algunha vez? No. Non? Pois eu estuve falando antes con Baltasar e díxome que todos os nenos de Vigo que se portaran moi ben. Yo hablé un día. Como? Que yo hablé un día. Con Baltasar? E que che dixo? Contame, a ver. Ya no me acuerdo. Ai, a rapaz agora xa non se acorda. Como ven, é que toda esta xente está aquí amontonada e os que do fondo é moi gracioso porque se están queixando seguido de que os caramelos non se chegan hasta lá. Ao fondo chegan caramelos ou non? Chegan caramelos ao fondo? Pois parece que non se queixan tanto, Ti ves preparada con capucha por si acaso. Por si acaso. Entrevistarte con que rei? Quen é o teu favorito? O Baltasar. O Baltasar, non? Esta acaba de pasar tamén hai un anaquiño. Que é o que máis te gustou pola agora desta cabalgata de reis de Vigo? La de Melchor. Había máis cousas que os reis, non? Que cousas? No sé, todo en general. Non sei se te figastes que había moitas cousas relacionadas con Julio Verne, con a volta 80 días e todo. Sí, muy bonito, la verdad. Todo o mundo 80 días tamén había... Bueno, todo era representación, a verdad, porque é unha das cousas que tomaron aquí no Concello de Vigo para representar esta cabalgata de reis, pois precisamente, María, non sei se me estás escoitando, todo relacionado con un pouco coas obras de Xulio Verne, non? Pois así, Porque Xulio Verne, saben vostedes que tiña unha relación con Vigo porque en 20.000 leguas de viaxe submarino el falaba da Ponte de Rande, ali é onde iban buscar os tesouros o Capitán Nemo para todas as correrías que despois facía. Xulio Verne, este ano ademais é bonito porque deronse a coñecer os seus diarios de viaxe do seu iate. Estivo 2 veces en Vigo e a través deses diarios pudemos saber ademais que non estivo unhas horas, que estivo en 1878, volveu no 1884 e pasou días aquí, xa era famoso e foi recibido polas autoridades pois como se merecía. É ben bonita esa historia de Verne con Vigo. Estamos vendo o fondo, por favor, compañeiros, se me atropelan, avisádeme porque eu non vexo, pero estamos vendo o fondo como se achegan outras cabalgatas. Hoxe levamos unha de caramelazos, porque de verdade que dan duro, tiran, pero tiran forte os caramelos. Isto é Vigo, pero temos outros puntos de Galicia. Ferrol, por exemplo, ali estivemos con Natalia Penas na saída da súa cabalgata. A Ferrolimos. Pois moi boa tarde, así están chegando agora mesmo as súas maxestades aquí a Ferrol, a cidade departamental, arroupados por cativos, por maiores, con eses sorrisos que acompañan as súas maxestades do Oriente, que xa ven agora mesmo saudando a todos os cativos que aquí se arroupan e os maiores. Todos queren pois acompañalos neste momento e sobre todo saudalos. Non sei se temos algunha. Súa Majestade, como está? Muy contento de estar en Ferrol, como todos los años, por el recibimiento tan lindo que nos hacen la ciudad de Ferrol, principalmente los niños que son nuestra pasión, y queremos que esta noche, que ellos se lo merecen todo, queremos pedir... Preguntar eu, portáronse ben, entre vostede e eu, portáronse ben os nenos de Ferrol? Por eso es que siempre venimos tan contentos, porque los niños de Ferrol siempre se portan muy bien. Y nos reciben con un cariño, que eso es lo más importante, el cariño. Y lo que más queremos es ver si podemos arreglar al menos un poquito el problema del trabajo en esta ciudad que se está decayendo, pero con la ayuda de todos vamos a ver si la levantamos y podemos ver a los niños más felices. Vou a falar con eles porque quedaron sen palabras. Que estás sentindo? Que estás aí coa súa Majestade? Estoy muy contenta. Está moi contenta. Que lle pediches? Pues el Monopoly millonario y el Atrapa un Millón y más cosas. Bueno, eu creo que estás moi pretiño do rei e que seguro que se cumpren. Voume por aquí, a ver, este cativo. Que sintes? Que estás pensando? Que pensas? Que tes aí as súas Majestades? Escribiches a carta? Sí. Sí, e que lle pediches? A ver, contame a min. Un coche teledirigido, la PSP y una trompeta. Ah, e fuches bo? Sí. Pois escoitaronte agora, seguro que cho traen todo, vale? Cal é o teu preferido?
la PSP. Pero digo dos Reis Magos. El que tiene la corona grande. El que tenga corona grande. Ti sempre o grande. Fas moi ben, escollendo ben. Vamos a seguir por aquí a ver este cativo. Hola, ti como te chamas? Carlos. Carlos, que sentiches o que pasaron os Reis preto túa? Felicidad. Felicidad. Cal é o teu preferido? Melchor. Melchor. E ora falaches con el para que che trouxera todo o que lle pediches? Sí. Que lle pediches? A ver, contanos. Un coche teledirixido e algún xogo de mesa. E un xoguete. Bueno, pois seguro que cho traen, que seguro que pasaches moi pretiño del. E voume cos maiores, a ver por aquí os maiores que tamén están querendo inmortalizar este momento, porque os pequenos están felices e nerviosos, pero os maiores creo que tamén, non? Hombre, hoy a ilusión non se perde. No, a ver se hoy nos dejan algo. Escribiches a carta? Sí, sí. E fouches boa para que se cumpran? Eu penso que sí. O importante... A ver, espera, vamos a preguntar a Cativa. Foi boa, mamá? Sí. E ti pediches algo para mamá, os Reis? No, porque ella le trajo Papá Noel. Ai, os Reis non. Os Reis só escribiches a carta para ti? Sí. Bueno, ahora que chegaron os Reis, que os puideche destocar, que sintes? Nervios. Sí? Nervios. Sí. Pero xa non estás un pouquiño máis tranquila, seguro que che dixo que te portaras ben. Sí. Que lle dixeches ti? Dixeches de algo? Non che saían as palabras, non? E por aquí, que atreviches a decirlle algo? Sí. Que dixeches? Hola, nada máis. No. E que se sinto ter un Rei Mago tan pretiño? Pues un pouco así de cosa. Nerviosa, non? Sí. Pero moi ilusionadas. Pois nada, deixamos que sigades acompañando as súas maxestades, que os seguirades pasando ben. A ver por aquí, a ver por aquí. Los que primero han visto a los Reyes son estos señores de aquí, estos chicos. Son os privilexiados, non? Nos han cogido a los Reyes cuando han venido justamente del desierto. Pero quen o disfruta máis, os cativos ou os maiores? Los cativos, como siempre, verá. Os maiores non teñen algo de ilusión tamén? Los mayores tamén, hombre, claro, estamos aí al frente sempre. Pero foi bo, porque é importante, foi bo. Todo de maravilla, todo perfecto. Sí, llevan traer moitas cousas aos Reis ou trairánlle carbón aos maiores? No. No, que? Trairánlle carbón? Sí. Sí, ves, trairánlle carbón, verdade? Foi moa. Sí. Este tamén los ha visto a los Reyes. Que lle pediches aos Reis? Primeros, aí, ven aquí. Que lle pediches? Estamos nerviosos, non nos saen as palabras hoxe, verdad? Estas son as caras, as facianas de felicidade, de ilusión e sobre todo pois de soños e de ilusións cumpridas. Hoxe é unha noite de nervios, de ilusión, de fantasía, de felicidade e sobre todo de gozar da maxia dos Tres Magos do Oriente. Eso era Ferrol, eso era a nosa compañeira Ferrol, a nosa compañeira Natalia Penas, e nos volvemos a Vigo. Seguimos máis ou menos pola metade, debemos de estar neste momento da cabalgata. Estamos vendo pasar coches antigos, xa pasaron as súas maxestades, e vai o carteiro real, porque en Vigo van diante, ao principio da cabalgata, en outros lugares van máis atrás, pero como debe de ser que como hai moitos caramelos por todas partes, no chan, en todos os lugares que os están tirando todas esas toneladas de caramelos, achegóusenos un larpeiro que está con nos, Benigno Campos. Hola, Benigno. Hola, como estades? Bueno, ti, contanos a túa relación con Reis. É unha festa que che gusta, non? A mí é unha festa que me encanta, porque cando os nenos, os cativos están felices, desde logo para min é unha verdadeira maravilla. Non hai cousa máis bonita, máis doada que ver a un neno feliz. E hoxe é o día dos nenos. E os nenos, a nós, os larpeiros, son que temos unha audiencia infantil moi alta. Temos que decir que véndonos así felices nos dan folgos para seguir traballando e para que sigan contemplando larpeiros, porque nós estamos moi contentos de telos como espectadores. Temos o carón mentres falamos uns coches de bombeiros, todos ateigados de xente, tirándonos caramelos como ten que ser. Maña que lle poñemos un roscón de Reis, non? Maña poñemos un roscón de Reis, digo, Benito. Claro que sí, se hoxe empecé con el. Eu tamén teño un netiño que é unha maravilla. Precisamente cando os Reises pasaban por Chapela, el estuvo ali vendo os Reis e estaba super feliz. Eu o único que digo é que hoxe é un día que os nenos hai que facelos solidarios, hai que procurar que repartan os seus xoguetes con que non teñen a posibilidade de telos, e que tendo algúns deles que teñen demasiados, algúns menos,
poden compartir con outros que teñen menos. Hai que deixar que os reis leven xuguetes e regalos para todos os nenos. Claro que sí. Benigno, grazas pola visita. Deixámoste que sigas collendo caramelos e gozando desta cabalgata. Gracias. Benigno, que nos acompañaba, o larpeiro maior que aquí estaba. E nos agora imos a un camión de bombeiros, porque creo que xa subiu nel Alberto Masdebo. Como non, ali está. Hola, Alberto. Hola, que tal? Pois estamos nunha das comitivas desta cabalgata de Reis de Vigo máis vistosas. E de feito, mira, María, vou te avisar unha cousa. Estamos xusto detrás de ti, así que ten cuidado porque che podo atropelar e todo, Vou a quedar máis cun bombeiro, pero mira, sodes os últimos, pero non por eso os menos importantes. No, para nada. E los niños son os protagonistas de todo esto. Neste Día dos Nenos, a verdade é que é unha honra tamén poder participar, non? Sí, por suposto, sí. Hola. Cantos bombeiros estades participando? Hola, está aquí María, está presentadora aquí comigo. Sempre quixen ver un camión de bombeiros, Están aquí contando cantos son os participantes destes bombeiros. Que pasou? Abriu. A porta. Que cantos sodes? Son todos voluntarios. Son todos voluntarios, que por certo, é verdade, hai 300 voluntarios participando nesta cabalgata, unha laboura moi importante, sobre todo para apañar os caramelos e rebotarlos aos rapaces que están ao fondo. Cantos sodes ahora mesmo cos rapaces e todo? Porque, que son, familia ou como é? Todos son familiares, son sobrinos, hijos, nietos, de todo, todos familiares. Bueno, así que sigan repartindo caramelos que vou falar coa xente que anda por aí. A ver, voume dirixir un pouco máis para adiante, onde hai rapaciños que están todos aí abalanzados para ver que collan caramelos. Hola, que tal? A ver, cantos caramelos levas xa? Unha bolsa inteira. Pero como unha bolsa inteira? Xa tes unha bolsa inteira? Sí, cogí outra. Mira, esta cal foi a tua carroza favorita? Todas. Como que todas? Tes que ter algunha favorita que eu sei eu. La de Gaspar. A de Gaspar? Mira que eu son un pouco que non me entero. E Gaspar cal é? La de la barba marrón. O da barba marrón. E ese é o que lle pides ti os regalos de Reis, non? Sí. E vancho traer todo? Sí. Sí, porque pediches moi pouquiñas cousas, non? Sí. Bueno, eu vou seguir falando por aí. Hola, que tal? Ben. A ver, que che está parecendo esta cabalgata que organizou o Concello para vos, pros nenos? Moi ben. Sí? Sí. Pero a ver, contame, cal é a tua carraza favorita? Bueno, a de mi primo Andrés. Ah, o teu primo Andrés andaba por aí, que era? Era o rei mago Baltasar, ou Baltasar ese? Non é o teu primo ese, non? Porque Baltasar de onde ven? Creo que de Oriente. Ven de moi lonxe, non? Sí. Bueno, xa hai bastante tempo que pasaron os reis por aquí. Estes rapaces agora pois siguen esperando a que outras carrozas es vayan repartindo caramelos. Eu non sei se estades escoitando o estrondo que hai aquí, María, pero é espectacular, porque agora xa hai sereas da Cruz Vermella e todo. É espectacular, non tengo outra palabra. Bueno, eu creo que a xente nos escoita mellor a nós que a nós mesmos, porque non oímos nada. Entre a Mari Morena, a xente cruzando, temos a Cruz Vermella, Protección Civil. Estamos agora mesmo con todos eses corpos voluntarios que agora nos cruzan por diante da cámara. Isto é o Día de Reis e que imos esperar? Pois que haxa, como está vendo, moitísima xente na rúa. Entre esa xente temos unha visita ilustre. Está con nos Sonia Rúas. Ela, vostedes ao mellor coñécela por Ángela, porque a nai Ángela, a nai dunha das protagonistas de O Faro, ¿no? Sí, efectivamente, son a nai de Lucía do Faro. Ti ves de Cangas, ti es de Cangas. Sí, eu vivo en Cangas e agora veño de Cangas a toparme con toda esta festa. Bueno, conteme como lembras o teu tempo de cando eras pequena. Os teus reis como eran a túa casa? Os meus reis eran, bueno, non eran así moi ricos, pero sempre tiña moitísima ilusión polos reis, claro. A mí gustaría, mira, de verdade, que viren esta imaxe vostedes, porque tiraronnos diante caramelos. Non había. Montouse aquí un lío, todo o mundo collendo os caramelos, que tremendo. Sí. Nos teus reis, na túa casa, deixaselle algo Reis Magos? Non, mira, eu de pequena non había ningunha costume máis que de deixar os zapatiños na ventá. Deixabas os zapatos na ventá e aí, pois, che deixaban os xoguetes na ventá, apretados entre a ventá e a contra. E que tal se portaban? Ben? Bueno, sí, sempre se portaron ben. Traían monecas, cordas destas da comba e
pouco máis, pero sí. Antes preguntábamos a Bea pois por algo especial, por un reis que recordara especialmente. Ti tes un recordo así, un ano que fora por algunha cousa diferente? Sí, bueno, que cando era unha chavalita, de repente os reis cambiaron o que me traían habitualmente, que eran xoguetes, e me trouxeron unhas botas roxas destas de charol, que non eran charol, que se me romperon os 2 días de poñelas, pero foi moi ilusionante miralas tan roxas. Home, claro. Bueno, agora vas de volta para Cangas ou xa quedas por aquí dando unha volta? Sí, bueno, quedarei por aquí dando unha voltiña, que vin cuns amigos e logo irei para Cangas. Sí. Bueno, estamos absolutamente rodeados de xente porque móvense de sitio, como ahora pois por aquí xa pasou a cabalgata, van cara a outros lugares. Entón, imos volver a Vigo, imos volver a pasar por Coruña, por Santiago, por Pontevedra, por Lugo, por Ferrol, polo Corgo. En todos eses lugares hoxe queremos estar cos nenos de toda Galicia, porque hoxe este día é para eles. Pero antes, publicidade. En Vigo estamos esta tarde, noite xa de Reis para toda Galicia, dende aquí conectando con moitísimas cabalgatas que hoxe levan a ilusión a todos os rapaces de poder ver, antes de que mañá aparezcan por sorpresa eses agasallos, poder ver as súas majestades de Oriente, Melchor, Gaspar e Baltasar, que xa pasaron pola rúa García Barbón de Vigo, na que estamos. Aquí a xente anda de retirada cara a outros lugares detrás desa cabalgata, e estamos conectando con diferentes puntos de Galicia, con Santiago de Compostela, con Ourense, con Lugo, coa Coruña, con Pontevedra, con Ferrol, co Corgo. Estamos en todos eses lugares nun gran despregue desta casa para poder achegarnos a distintas cabalgatas que xa saben, por estas cousas da maxia, pois os reis chegan simultaneamente a moitos lugares distintos. E desta volta imos cara a Ourense. Noelia Vázquez, a nosa compañera, está ali e creo que ten convidada. Hola, Noelia. Moi boas tardes, María. Pois levamos un anaquiño nesta Praza Maior de Ourense agardando a chegada dos majestades os Reis do Oriente. Estádenos vendo agora, xa chegou ata esta praza da Cidade das Furgas o Rei Melchor, o primeiro dos reis. Unha praza que, como vedes, está ateigada de pequenos e de maiores que xa dende entrada a tarde levan aquí esperando con ansia a chegada desas majestades. En unha tarde como a doxe, evidentemente non quería estar soa. Esa rúa está ateigada de xente e eu teño tamén comigo, por exemplo, pois os protagonistas deste día, que son os cativos. Por exemplo, está cativa daqui. Como te chamas, bonita? Adriana, ti escribiches a carta aos reis? Sí. Bueno, dixeronme mi tía. Eso, xa me parecía a mí que tiveras axuda. Que lle pediches? Un perrito de llevar y también una almohada de corazón y un carrito de bebé. E ti crees que te portaches suficientemente ben como para que che traian todo eso? Sí. A min coa cara que tes pareceme que sí. Xa que te pintaches eses beiciños hoxe expresamente, vamos a tirar un bico tamén a María e os que nos estén vendo dende as súas casas. Un biquiño. Pois estes son un dos protagonistas, os outros son precisamente esas carrozas reais. Agora os reis van ir chegando un a un con toda a súa comitiva, todo o seu séquito. María van facer, por suposto, esa tradicional ofrenda ao Neno Xesús e despois subirán o balcón para saludar, como digo, a todas esas persoas que hoxe agardan aquí a súa chegada. Vamos despedir a Adriana porque estaba moi cansadiña para que marche cos seus papás para poñerse ali tamén en primeira fila. Moitas gracias, guapa. Estando como estamos hoxe, María, nunha tarde de maxia, de ilusión e de desexos por cumplir, teño outra compañera que, na miña modesta opinión, non podía ser a mellor. Ela é ourensana de pro, de Castro Caldelas. Ata hai uns días presentaba un programa que se encargaba precisamente de levar iso, maxia, ilusión e suños feitos realidade a moitos fogares e a moitas familias galegas. Lucía Rodríguez, moi boas tardes. Moi boas tardes. Antes de nada, ti que lle pediches aos reis? Iso está complicado. Pedimos yo de sempre, saúde, traballo e o demais xa corre por a nosa conta. Xa irá vindo, non? Xa irá vindo. Dende logo estas datas disfrútanse moitísimo máis cando un é pequeno, non? Como recordas ti estas datas cando eras unha nena? Con moitísimo agarimo, porque queiras que non, mira, están todos aquí emocionadísimos. Eu na miña vila, en Castro Caldelas, onde ti dis, íamos, tiñamos o Belén vivinte, chocolatada, sempre había algún agasallo que se achedaban, certamente con moito agarimo, así, pero ainda hai ilusión a estas edades tamén, o sea, que verdad? Nunca pasa, eu creo.
para nada. No, o sea, ahora estábamos, mira que estamos aquí calados, todo chovendo como chove, pero mira, ven Gaspar, estamos emocionados, ¿sí ou non? Sí, por suposto, e aparte rodeado de cativos que, como dicía, son os que máis o viven, como que tamén che contaxen a ti un pouco. No, por suposto que sí, o certo é que sempre hai que manter esa ilusión, para desexos cumpridos tamén a mantemos, porque é importante, pero só telos ao carón, ver a ilusión e a cariña que teñen, eso transmitido tamén aos maiores, por eso tamén merece a pena estar hoxe aquí, o sea, que é importante. Lucía, ti no teu programa tamén foches non unha raíña, pero sí unha especie de fada madriña, non? Como se sente un facendo feliz a xente? Supoño que é un placer e un luxo. É un auténtico luxo. Digo desde o principio do programa, desde esta primeira temporada de Desexos Cumpridos, ver que podes facer feliz a alguén e que tes eso na túa man, eso é un luxo. O sea, a sensación coa que marchas para casa é algo inigualable e é casi como as sensacións que temos hoxe, non? De nervios, de emoción, así que é importante mantelo aí. Eu é que son unha blandiña, e a verdade é que choro por todo. Non sei se tienes das miñas e che costa bastante contar emoción en casos que tedes no programa. Sí, en Desexos Cumpridos hai moitos casos verdadeiramente duros, moitos deles, outros tes unha tensión que mantés aí ata o final. Moitas veces, bueno, tocoume aí aguantar as vaguas un pouquiño, arrimar os ollos, pero como sabes que sempre hai un desexo cun final feliz, eso é o que te aguanta, e dices, mira, sei que ao final van ser felices, e todo gracias a estar aquí a poder facelos felices. Entón, bueno, aguanto, pero son blandén igual que a ti, o sea que eso nada, non hai que correr medio. Dixo a mí un paxariño, Lucía, que xa estades traballando nunha segunda tempada de Desexos Cumpridos, para cando? Sí, bueno, non podo dicir o día porque realmente non o sabemos, pero eu penso que aí a mediados de xaneiro deste mes, nuns días xa saberemos o día e empezaremos esa segunda temporada. A primeira rematou, verdadeiramente estamos contentísimos con como foi, así que esperemos que esta segunda todos os galegos nos respondan igual de ben, e darlle moitísimas grazas por apoiar Desexos Cumpridos, claro que sí. Supoño que unha nova tempada chea do que dicíamos, non? De maxia, de ilusión, de sorrisos, de xente feliz. Sí, esperemos facer a moita máis xente feliz da que fixemos xa nestes primeiros programas, que todo o mundo poida cumprir ese desexo, e nós por suposto estamos traballando xa para facer felices a xente e para intentar cumprilos. A veces non é nada doado, porque xa estamos traballando moito, pero intentaremos. Fais o que se pode. Moitísimas gracias, Lucía. Gracias a vos. Que teñades unha boa tarde, unha boa noite, por suposto que o resto traen todo o que mereces, que seguro que é moito. Sí, e a vos tamén, un bico para todos os galegos e a disfrutar desta noite de Reis. Moitísimas grazas. A ti. Pois nos imos seguir aquí, María, moi pendentes desta Praza Maior de Ourense. Aí, como vedes, está chegando o último rei, o rei Baltasar. As súas majestades non veñen sós, María, veñen cun séquito dunhas 70 persoas cada un, pero son máis de 250 as que en total participan nestas carrozas reais, nesta caravana. Unha caravana que durante 2 horas percorreu as principais rúas desta cidade das Burgas, repartindo caramelos aos cativos que se portaron ben, repartindo, por suposto, carbón aqueles que non o fixeron tanto, e unha cabalgata na que non faltou absolutamente de nada. Houbo animación a través de malabaristas, tamén de zancudos, houbo música, por exemplo, da banda municipal de Ourense que interpretou clásicos infantís, houbo tamén a presencia de moitos protagonistas de series de dibuxos animados, sen dúbida unha tarde de diversión e do que dicíamos, de maxia e ilusión que non entende de idades. Grazas, Noelia. Dende Ourense estaba Noelia, nos volvemos a Vigo. Seguimos na rúa de García Barbón, unha rúa que neste momento está nese momento que a mí tamén me gusta, tamén é máxico, cando despois de pasar a cabalgata a xente toda enche o que é a estrada. O que normalmente nunha rúa como esta está ateigado de coches, pois esta volta non, van xentes que camiñan, que se fixeron donos desas rúas, todo cheo de nenos, de globos. Agora, pois isto trasladouse cara ao final, onde vai ser o remate na Porta do Sol. Pero nós o que queremos facer neste momento é visitar outro dos puntos de Galicia onde temos cabalgata, onde hai aínda unha morea de nenos pola rúa. Falamos de Santiago, ali está Iria Soengas. Iria, hola. Hola, María, pois os nenos pola rúa xa quedan pouquiños, quedan algúns na cola porque os reis xa chegaron ata Praza Obradoiro, que ata o Pazo de Raxoi, aquí os tendas, que na estación de autobuses escapáronsenos un pouquiño. Hai un Sintres que rematou esta cabalgata pois coa chegada dos reis a Obradoiro, con todas as carrozas no Obradoiro. Houve un pequeno espectáculo pirotécnico, logo os reis subiron ao balcón, saludaron a todos os nenos e dende hai un pouquiño están aquí recibindo a todos os nenos que queiran achegarse ata aquí, pois para ver se os que xa mandaron a carta, para ver se os reis a recibiron e lles van facer caso, e os que non a mandaron, pois para chegar a algunha petición de última hora. E seguirán bastante
bastante rato porque a cola era ben longa, a ringleira era ben longa e teñen bastante traballo os reis aínda, despois terán que ir repartir os regalos por aí. Eu penso que vamos falar con algúns dos nenos que temos por aquí, a ver se damos falado con esta nena que xa falou co reis. Hola. No, esta nena falou no todo co reis, agora xa non lle queda nada máis que dicir. E ti, hola. Hola. Como te chamas? Antía. Antía, con que rei falache? Con Baltasar? Sí. E o teu rei prefe? Sí. Sí, e que lle pediche? A ver, Antía, ponte por aquí, senón non te ven. Ui, doulle vergonza toda, nada. Non escapou, nos correndo, foi a xunto de mamá. A ver, vos, vide por aquí un momentiño, como vos chamades? Poñede vos así para que vos vexan na casa. Chamaste? Andrea. Paola. Xa vos atenderon os reis? Sí. A ver, a ti quen te atendeu? Gaspar. E que tal, que lle pediche? Zapatos e roupa. E recibir a túa carta, mandarase carta? No. No, dixeche xo agora? Sí. Pero xa che dixo que non había problema, non? Sí. Vale, pois moi ben. E ti? Eu uns xoguetes. Pero con quen falache? Con Gaspar. Con Gaspar, e portouse? O sea, dixo que ben, que... Sí. Porque fostes boas, vos? Sí. Pero moito, moito? Sí. E pensades que os van traer todo o que pedistes? Bueno, todo depende. Claro, porque a veces é mellor pedir de máis por si acaso, non? Sí. E nada, a cabalgata como estivo? Estivo ben? Sí. Moi ben. Cal foi a carroza que máis vos gustou? Gaspar. É o teu rei preferido? Sí. Carai, atendeu o teu rei preferido? Sí. Que sorte. E a ti atendeu o teu preferido? Sí. Tamén? Que te dé sorte. Pois nada, agora prontiño para a cama, E desde deixar algo para que coman así, porque sabedes o traballo que teñen, Sí. Que lles va a despoñar? Leite, galletas. Algo para repoñer forzas, porque é verdad que toda a tarde de cabalgata e agora pola noite a repartir regalos, menudo chollo que teñen. Normal que só traballa un día no ano, non? Ya. Bueno, pois nada, deixamos vos que sigades e a ver se vemos por aquí algún neno máis dos que xa falaran cos reis que veñen con unha presa de caramelos por se no camiño non lles dá tempo a collelos. Hola. Ai, tamén estás vergoñento, tú? Sí. Pero denonche caramelos os reis? Sí. Todos estos son movimentos de cabeza que significa que sí. Tú como te chamas? Yo Iago. Xa te atenderon os reis? Sí. E cal deles? Gaspar. Gaspar, tú veche suerte que foi o teu preferido ou que tes outro preferido? Melchor. O teu preferido é Melchor. Bueno, pero hoxe non pasa nada, que están moi liados. Que tú mandarase carta? Sí. Xa confirmache que recibiron e que está todo ok, non? Sí. Pois ala, xa sabes, hoxe deitarse cediño, deixarles algo para que piquen. Sí. Pois nos vamos a ver se temos un momentiño, nos podemos achegar a algún dos reis que están moi ocupados, pero igual nos atenden un segundiño. E o que teño máis preto de aquí é o rei Baltasar, mas está aquí con un neno. Hola. Bo día. Boa tarde. Que tal se portaron os nenos de Santiago? Bueno, va portando bien, más o menos, sí. Foronse portando ben? Sí. E pensamos que vanlles deixar moitos regalos. Sí, siguen portando bien, como vienes portando así, sí que vamos a dejar aí muchos regalos, sí, supongo. Pero vostedes teñen algo de man no tempo, porque hoxe estaba un día terrible, pero a cabalgata non choveu durante todo o percorrido. Ya, pues nada, tuvimos su buena sorte y... E magos son, ¿no? Claro, por supuesto, claro, hai que seguir disfrutando, claro, é o que temos, sí. Moito traballo agora, toda a recepción. Sí, la verdad que sí, un poquinho. Toda a noite e todo eso, pero bueno. E Adrián foi bo ou foi malo? Adrián, fuiste bo? Pediche moitas cousas? Sí, pois ala, deixamos que llas digas a Baltasar, vale? Que estaba aí Baltasar esperando para falar con Adrián e nos interrumpímolo, pero xa vedes que os reis din que os nenos de Santiago, e imagínome que por extensión os de toda Galicia foron moi bons e van a ter moitos regalos, eso sí, esa noite. Lembrarse, hai que detarse cedo e deixarlles algo para que repoñan forzas que teñen un día moi duro. Moitas grazas, Iria. Deixamos Santiago de Compostela, volvemos a Vigo. Hai un cachiño, estaba eu aquí tranquilamente, vin un rebumbio pola beira rúa, xente sacándose fotos con alguén, e que chegará Super Piñeiro. Hola, Super, como estás? Que tal? Feliz noite de reis a todos. Escoitote moi mal porque con un altavoz aquí detrás que están cantando unhas nenas, alegría, alegría, non soe nada, pero bueno, aquí estamos encantados ao ladiño da casa.
O ladiño da casa, ademais, aquí o súper, porque eu sempre che chamei súper, non? Perdona? Eu sempre che chamei súper. Sempre, verdade. Bueno, pois súper onte o que fixeches foi o especial de Reis no Bamboleo con Chenoa. Contanos que tal foi. Pois pasámolo bárbaro, porque era xa unha noite moi bonita, noite de fin de semana e anterior a esta noite de Reis máxica, e quixemos facer eso justamente, unha noite máxica que ata en Vigo respetou, agora empezan a caer unhas pingueiriñas, pero ata respetou o tempo. E onte, pois, pasámolo moi ben. Hubo nenos de Vigo, tamén desta cidade, do Colexio Atlántida, cantando esa canción de Maldita Nerea en linguaxe de signos. Tuvo Chenoa fantástica, Orquestra Gran Parada, Leilía, bueno, un montón de xente, bailes de salón de pequenos e adolescentes fantásticos. Para mí foi unha noite moi bonita, e ainda non nos chegaron os datos de audiencia para Gardo que fose unha noite boa para a Televisión de Galicia. Dende logo tiña toda a pinta. O que che quería preguntar é como é na túa casa unha noite como a hoxe de Reis. Non sei se deixades algo para que coman ou beban os reis, os camelos, como vai a cousa? Que facedes? Bueno, os meus reis xa están pedidos e casi xa viñeron por adiantado, non? Pero eu sempre unha noite que máis que agora eu recordo as noites de Reis en Allariz, que eran, pois, unhas noites maravillosas, con toda a ilusión do mundo, os días previos pegados aos escaparates dos bazares que por ali había, non? Eu sempre pedía pistolas, non por eso salín agresivo nin nada, pero eu que quería era ser un vaquero daqueles de bonanza e de caravana e das series da televisión do momento, non? E era unha noite moi bonita, a ilusión, non dormía, limpabas os zapatos como nunca os limpabas na vida, era fantástico. Bueno, que bonito ver hoxe Vigo, non? Como se botou a xente á rúa, como responderon, porque a verdade é que esta mañá tiñemos auténtico medo na Televisión de Galicia, temos que dicilo como a xente toda, de que chovera e que arrollara e que se suspenderan, sería unha mágoa, pero foi fantástico. Mira, eu que sabes que son de Allariz, son de Ourense, e en Ourense tamén a xente se bota á rúa e é moi festeira, pero esta cidade de Vigo, a pouquiño que lle des, vólcase aquí, paga a pena organizar cousas, porque o pobo sae inteiro á rúa, é alucinante. Eu de verdad que é unha cidade absolutamente participativa, velo cando cos ranchos das parroquias, os ranchos de Reis, convocan no Ifebi a milleiros de persoas, hoxe a cabalgata estaba teigada, e é verdade que a mañá eu pensei que os reis iban ter que chegar en coche tapado e facer o que poideran nun pabellón de deportes, e sin embargo respetou, e o pobo estaba inteiriño na rúa, dá gusto. Bueno, onte foi o especial, decíamos, de Bamboleo do Día de Reis, pero cando volve o Bamboleo? Cando nos volves? Home, pois nós xa estamos preparando novos bamboleos, demoslle así unha nova pintura á nosa casa, a Casa do Bamboleo, con novo decorado, e está todo preparado. Bamboleo volve como sempre pola primavera, non? Pero que xa o estamos traballando desde agora, porque hai que introducir sempre pequeniños cambios, xa estamos traballando con ilusión. O de onte foi un anticipo e aí estaremos pois coa chegada da primavera. Contame dunha noite de Reis especial na túa casa, cal foi? A ver. Perdón, non te sei. Unha noite de Reis que fora especial, que ti lembres, que de pequeno te deixara así, pois con ese sentimento de que bo fomos este ano. É que eu creo que foron todas as noites de Reis en Allariz, o sea, os reis que eu pasei en Allariz non recordo ningún especial, porque eran todos maravillosos, era de levantarse pola mañá a primeirísima hora, o que sei, a 7 da mañá, a ver o que trouxeran, e bueno, era moi bonito. Pois super belleno, queremos verte de contadiño, moitas grazas por estar aquí, que volva o Bamboleo pronto, e nada, as nosas grazas de que hoxe viñeras e te subiras aquí con nós, moitas grazas. Estou encantado, o Bamboleo nos seus segundos pases dos sábados pola tarde, a xente tamén disfruta moito dela, hasta que volvamos de novo. Gracias, María, e gracias a todos os amigos da Televisión de Galicia. Está agora chubiscando un cachiño, nos estamos subidos así a un pequeno altillo que nos permite estar un pouco mellor, e onde imos ir agora mesmo é a Ourense, porque creo que os reis están xa saudando dentro do balcón. Dimos alá. Pois efectivamente, María, aí estades vendo as súas majestades os reis do Oriente, a Melchor, a Gaspar e a Baltasar nese balcón do Concello de Ourense, en plena Plaza Maior da cidade das Burgas, saludando os meniños e as meniñas que ao longo de toda a tarde estiveron aquí facendo cola para coller un sitio preferente e poder velos de preto. Tamén maiores, porque dicíamos antes que a ilusión e a maxia destas datas non entende de idades. No seu discurso deixaron algún que outro
consello para os máis pequenos da casa. Consellos, por exemplo, pois coa alimentación, que teñen que comer moita froita, moita verdura e beber moito, pero o consello máis importante que lles deixaron as súas majestades é que teñen que ser felices, e non só esta noite, senón o resto das noites do ano. Tamén dixeron que están cansos, non é para menos, porque o viaxe dende o Oriente foi bastante longo. Aquí en Ourense estiveron aproximadamente unhas 2 horas. Chegaron en tren, á estación de tren, en eses carrozas reais e con eses séquitos de máis de 70 persoas percorreron as principais rúas da cidade de Ourense. Agora, con ese saludo, con eses ánimos de todos os que agardaban na plaza, se despiden, e que eles, aínda que marchan de aquí de Ourense, sabedes que teñen moito traballo por diante para que a ningún dos nosos cativos lle falte hoxe de nada. En Vigo de volta, iso era o que pasaba en Ourense, pero agora queremos buscar outro punto de conexión. Hai un cachiño, falaba eu con Super Piñeiro, que cando chegou a beira rúa daqui de García Barbón armouse unha boa porque a xente quería fotos. Imaginen vostedes o que estará pasando na Coruña, onde a nosa compañeira está con Xosé Ramón Galloso, de seguro que algo parecido. Boas tardes. Boas tardes, María, dende aquí da Coruña. Exactamente, a verdade é que é bastante complicado poder telo aquí quieto con nós, porque a xente non para de querer sacarse fotos con él e de saudalo, porque temos con nós a unha das estrelas da televisión de Galicia. Boas tardes, Xosé Ramón. Hola, Raquel, hola a todos, moi boas. Felices Reis. Estás contentísimo porque unha das noites máis especiais do ano. Sí. Estabas dicindo das fotos que podían facelas con María Pita, que estamos na praza de María Pita, a nosa gran heroína coruñesa. Estou encantado. Para min esta é a noite por excelencia. E és un amante do Nadal. Son un amante do Nadal. Eu declaro un amante do Nadal porque posiblemente nos meus 57 anos, camiño xa dos 58, posiblemente me teña pasado noites maravillosas na miña vida. Seguro que as houbo, non? Pero como a noite de Reis, como esa, ninguna. Esa quedoume no recordo, sigo a vivindo todos os anos, pero en xeral todo o Nadal a mí gusta de moito, desde que empezan os nenos de San Ildefonso a cantar a lotería. A mí tamén me encanta ese tunto. Bueno, eu antes mesmo do día 22 da lotería, eu xa cando a finais de outubro, principios de novembre, os lugares de comercio, non? Os escaparates empezan a adornarse de Nadal, eu xa ando a búsqueda a ver cal é o primeiro. Gusta moito. É un ritual pre-Nadal de Xosé Ramón Galloso. Sí, eu agora estou, sei que acaba isto mañá pasado e xa empezo a conta atrás, xa digo, xa faltan 364 días para o Nadal outra vez. Con antelación vas ver os escaparates, con canta antelación escreves a carta aos reis? Aí eu son previsor, primeiro documentome, porque isto é importante, e depois con tempo, porque eu sei que as súas majestades teñen moito traballo, son moitos nenos, e por tanto hai que ir dándolle con tempo. Pero eu xa a mediados de novembro xa teño entregada, entregada, falabas de nenos, e ti non viñeches só. No, así que vouche ceder o micro un segundo e preséntanos con que viñeches. Bueno, veño acompañado xa pola nova xeración da familia, non? Pola Bueno, mira que xa me teño que poñer de ver porque isto moi poucos anos, pero debe ser os yogures de agora. Irene e Carmen, que son sobriñas por parte de a miña muller, son muxianas. Benvidas as dúas. Hola, Irene, como estás? Bien. Estás nerviosa? Que os reis van chegar dentro dunha hora, non estás nerviosa? A ela os Reis Magos van ir por Morpeguite, por ali, por Muxía, por onde vive, É que van a todos os lados, por iso son máxicos. Evidentemente son máxicos, van ir por alá, pasa que quixeron vir aquí a María Pita para velos, que van sair aí no balcón, e depois marcharán para lá, porque claro, hai que estar ali. Contademe algo do vosso tío, que vos dixo que hai que faer esta noite, porque hai que portarse ben ata o último minuto. Eu non sei se o tío vos deu algún consello. Ir para a cama pronto, deixar zapatos. Que limpa os zapatos, Irene? Os meus pais. Están limpos? Sí. E a que hora te vas meter na cama, máis ou menos? Cedo? Sí. E crees que vas dormir ben? Sí. Podesme contar algunha das cousas que lle pediches ti aos reis? Unha cociña de madeira, a Nintendo 3DS. E que máis? Un cochecito. Madre mía, por pedir non será. Oye, temos que mandar un bico aos curmáns que seguramente estarán por alá por Muxía, non? Como son? Antón? Iago e Pedro. Correcto. Veña ese bico todos. Ese bico. Oye, imos seguir falando. Sí, bueno, aí estamos, ¿no? Elas cedo, ti diches yo consello, pero non sei se ti tes algún ritual.
esta noite? Quero decir, que van encontrar os reis ao lado da árbore de Nadal da túa casa? Podémoslo contar? Sí, normalmente pois é unha pequena copa de anís, porque sei que lle gusta moito os Reis Magos, as castañas. Tampouco pode beber moito anís, que son moitas casas que visitar. Pero un chupito para os tres, para os tres, non? Depois o que pasa é que eles son así, bueno, realmente como van tan deprisa, depois a mañá seguinte a mí sempre me deixan as castañas tiradas pola porta, vas pola escaleira. Que non teñen tempo para todo. Non, van moi deprisa, non, claro, collen as castañas, beben a copa, pero ben. Moitísimas grazas por estar con nos esta tarde, foi un placer. En estes momentos chega o primeiro coche da comitiva, pero non vos adiantedes que ata as 9 da noite non chegan aquí os reis. Moitísimas grazas, Xosé Ramón, Carmen e Irene. Moitas grazas e todos para a cama, rápido, cedo. Rápido. Bueno, esperamos a saudar aos reis e marchamos. Nos tamén imos a guardar aquí María. Vai aquecendo o ambientazo aquí en María Pita. Repetimos, 21 horas, Melchor, Gaspar e Baltasar aquí nesta praza coruñesa e nos regresamos dentro dun momento, María. Gracias a Raquel Rosa, gracias a Xosé Ramón Piñeiro, Galloso, que ali están a Coruña. Piñeiro xa estivo antes aquí. Bueno, aquí chove, en Vigo aguantou, pero xa non pudo aguantar máis. En estes momentos chove bastante, a verdade que collemos xa os paraugas porque as cousas están se poñendo máis difíciles, pero non nos podemos queixar. A verdade que hoxe foi un día no que non dábamos un peso de que as cousas foran así, de ben no meteorolóxico, e xa ven vostedes que realmente aguantou moi ben durante toda a cabalgata, e agora chove, pero agora xa non nos importa. O que vamos facer agora é ir cara a Pontevedra. A nosa compañeira Teresa Cuiñas está ali, hai un cachiño, grabábanos a cabalgata, contábanos pois todo como ia acontecendo, e queremos pasar por Pontevedra e ver o que ali pasou cos súas majestades os Reis Magos do Oriente. Con moitísima puntualidade e desafiando a chuvia, empezou a cabalgata na cidade de Pontevedra. Os dos primeiros en desfilar foron os cabalos que acompañan os Reis Magos e as carrozas. Hola, Manuel. Hola, que tal? Cantos sodes participando neste desfile? 21. E como isto de abrir o desfile dos Reis Magos, da cabalgata, este momento tan especial? Bueno, por nos é un honor, xa levamos aquí moitos anos, é unha gozada ver os nenos disfrutar cos cabalos, cos reis, é moi bonito todo. Vindes de toda a provincia, coido? De toda a provincia, sí, basicamente de aquí dunha parroquia que se chama Campañó, ao ladiño de Pontevedra. Ben, pois moitas gracias, deixamos que continúes atendendo os cabalos. Grazas, Manuel. Estábamos aquí xa recibindo unha chuvia de caramelos. Son caramelos sen glute, como xa se leva facendo durante moitos anos, pois para que todos os nenos e os maiores tamén poidan desfrutar da tradición de comer caramelos neste momento. Son os primeiros intres deste desfile, son 7 carrozas as que participan na cabalgata dos Magos do Oriente de Pontevedra, cabalgata con personaxes de series infantís, gaiteiros, música, e como podedes ver, as rúas están xa ateigadas de xente esperando e gozando deste momento. Ai que nos chove, pero bueno, como ali temos 3 persoas nese paraugas, aquí hai 2 persoas, voume meter no deste lado un pouco así, como apretados, pero da igual. Temos os caseiros con nos, os caseiros da Televisión de Galicia. O mellor vostedes din quen serán, porque ainda non o coñecen, pero os caseiros moi pronto van ser, pois, personaxes moi coñecidos e cos que imos rir moito. Imos explicar como ven sendo esta familia e toda esta tropa que están comigo, Isabel Risco e Roy, por exemplo. Eles son os que están na lugar. Hola, Isa. Hola, que tal, María? Moi boas tardes a todos e a todas. Bueno, ti quen ves sendo, conta? Eu veño sendo aquí a irmá deste individuo. E veño sendo, bueno, ele é un tipo máis ou menos formal, pero son unha rapaza conflictiva. Bueno, pero conflictiva porque o mundo me fixo así. Claro, Isabel fai de mangante e o seu irmán non traballa, pero creo que tes moi enganados os caseiros porque eles pensan que eres un funcionario da Xunta. Sí, máis baixo, por favor. Sí, bueno, é que foi unha argucia da miña irmá. Bueno, teño que sacala de todas as chafulladas que me fai. Bueno,
a mentira que piadosa, é unha mentira piadosa. Os personaxes como se chaman, vos dous? Aquí o meu irmán é Roy López e eu son Lola López. Lola López, os irmán López. Difícil pronunciación, Lola López, para que se che vaya a lingua. Lola López, sí que é difícil. Bueno, eles están de aluguer nesa nova serie que vai comezar na Televisión de Galicia, pero agora mudo o seguinte paraugas e ali atopo os caseiros que non deben saber isto. Hola, que tal? Que tal, Laura? Hola, estamos encantados. Hola, Elena. Hola, que encantada. Hola, Pep. Hola, que tal? Hola, Boris. Hola, moi boas. Bueno, xo ven como van vestidos. Non van vestidos deles, van vestidos dos caseiros. Eles son o matrimonio propietario e mailo seu fillo. Como son os nomes, por favor, para que vos vayamos coñecendo? Os eu son Eladio Regaña, machote de España. Ele é moi simpático sempre. Eu son Viruca, bueno, de nome de Pía, María Eugenia, pero Viruca para chamarme así. Bueno, este o teu fillo que xo vemos que ven moi ben vestido para a ocasión. Eu sempre, eu son Lalo Regaña, o Eladio Junior. Os Regaña, que son os propietarios, non? Como está isto de alugar? Porque eu nunca saba quen lle aluga, verdade? É moi complicado, verdade, que eu teño unhas probas de acceso para as nosas vivendas que son complicadas de pasar, pero esta temporada da serie parece que houbo quen conseguiu chegar. Na Televisión de Galicia moi pronto, cando? Sí, o sábado día 11 ás 10 da noite emitirase o primeiro capítulo. Sí, nese capítulo é onde realmente veredes como nos alugamos o piso que reformamos, porque houve un que reformamos. Logo temos outro de renda antigua que está Dorinda, pero Dorinda bueno, bebeu moito no Nadal e no fin de ano e témola no hospital. Creo que lle gusta beber ademais tetrabrica ela, non? Sí, ela gustalle moito o viño en tetrabric, sí. E máis a porcallada, bueno, a casa toda chea de porcallada, que é unha pega cotrosa. Bueno, pois imos deixar os caseiros que imos coñecer o próximo sábado pola noite na Televisión de Galicia, os que alugaron e os propietarios, todos eles a partir de agora grandes coñecidos nosos, de verdade, desexando vervos. Moita sorte, amigos. Moita sorte aos caseiros. Imos agora a Coruña, a ver que pasa ali. Creo que temos na Coruña, penso que agora unha revisión do que pasou durante esta tarde, porque para repasalo. Coruña, este ano decidiron chegar por mar, chegaron a bordo da goleta Juan de Lángara e a restaura xa está todo preparado para o comezo da cabalgata. Está comenzando nestes momentos, comezou a chover, vai vento, pero ainda así hai centos e centos de niños nas rúas agardando por esta noite tan especial, cerca a máis máxica do ano. Xa comezou a chuvia de caramelos, este ano hai 8 toneladas de caramelos preparados para repartir entre os nenos que están xa moi emocionados recollendo os caramelos do chan, esperando a chegada dos Reis Magos. Hai 13 carrozas preparadas, varios trens para acompañar os reis nesta caravana de ilusión que este ano ten un fío conductor, a música. Escolleron a música como fío conductor deste ano e, se vos parece, imos falar con algúns dos nenos que están aquí esperando a chegada dos reis. Por exemplo, esta nena. Hola, como te chamas? Sara. Dime, levas moito tempo esperando? Sí. Pero vale a pena, non? Sí. Por que queres estar hoxe na cabalgata? Porque hoy vienen los reyes y la Navidad es un día cuando se celebra con la familia. ¿Y qué tal lo estás pasando? Acaba de comenzar a cabalgata. Muy contenta. Contanos que lles pediches aos reis. Les pedí para mí e para mi pai. Poucas cousas, moitas. O sea, contando lo que pedimos para mí, para mi padre, yo solo pedí 2 cosas. Bueno, está moi ben. A ver, que máis hai por aquí? As túas amigas, que tal estades, mozas? Muy bien. ¿Estás nerviosa? Sí. Por que estás tan nerviosa? Porque hoy vienen los reyes y estamos muy emocionadas. E pensades que vos vai traer todo o que pedichedes? No. Non, todo non, porque pediches moitas cousas, ti. No, yo solo 2. 2 cousas, que pediches? Contame. Una caravana y el hotel de Piripón. Bueno, estades todos emocionadísimos entón, non? Sí. Estades nerviosos, pensades que ides dormir ben esta noite? Sí. Porque se non os reis, que pasa? No trae nada. Bueno, imos falar cos vosos pais que están aquí con vos acompañando, saber onde hai algunha nai por aquí que nos vai atender. Hola, boas tardes.
Bueno, unha tarde de tempo malo, chuvia, vai vento, pero hai que vir, non? Hombre, claro, hai que vir cos nenos. Vale a pena o tempo de espera, estar baixo a chuvia? Sí, por suposto que sí, vale a pena. Contar de ver os Reyes, vale a pena. Din que é a noite máis máxica do ano para eles, pero supoño que para os pais tamén é un día especial, non? Hombre, sí, moi especial. Bueno, que tedes pensado facer hoxe, estar aquí na cabalgata? Pois nada, retirarnos prontiño para casa, para deitarse prontiño, para que veñan os reis, pouco máis, co día que fai o tempo non acompaña moito, pero bueno, con moitos nervios e ilusión. Unha pena que esta chuvia poda, pero bueno, a ver se aguanta un pouquiño, polo menos. Bueno, pois que pasedes moi ben, moitas gracias. Igualmente. Bueno, pois xa o vedes, a cabalgata comeza, hai 1000 persoas nesta comitiva real que vai acompañar os Reis Magos no seu percorrido ata a Praza de María Pita, onde remata o desfile. Está previsto que cheguen ali sobre as 9:30 da noite e nos estaremos con eles neste percorrido. Pois moitas gracias, compañeira. Nos seguimos en Vigo aquí agora. Xa chove, pero ben, chove a verdade que forte, aínda que durante toda a tarde aguantou maravillosamente, así que non nos podemos queixar, porque a verdade que en toda Galicia esta mañá pintaba moi feo e as cabalgatas aguantaron. Pero estamos vendo pasar pois algún coche que queda aínda para recoller todos os valados que hai que se puxeron esta vez. Saben que foi a cabalgata máis segura, sen dúbida. Por primeira vez se puxo un valado en todo o percorrido por mor da seguridade dos pequenos cando lle tiran os caramelos, e aínda nos quedan moitos lugares por percorrer. Despois volveremos a outras cabalgatas. Agora imos á publicidade. De volta estamos en Vigo nesta cabalgata de Reis que acaba de pasar aí un cachiño pola rúa García Barbón na que estamos. Agora chove, pero ben forte. Durante o tempo da publicidade quixemos coller uns caramelos, pero están moi ben apañados, os nenos non deixaron nada, así que imos cara a Coruña. Ali está Raquel Rosa, nosa compañeira, e creo que ten unha preciosa entrevista con unha muller que eu admiro moito, que é Luisa Merelas, da serie O Faro. Hola, Raquel. Hola, María, de novo. Así estamos aquí no medio dunha guerra de caramelos, verdade? Luisa Merelas, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Hai que poñer o escudo. Non sei se nos teremos que dar a volta. Acaba de chegar o inicio da cabalgata aquí a Praza de María Pita e o que máis se ven voar son caramelos. Que felicidade ver así os nenos. Pois sí, a verdade, eles son os que máis disfrutan, con estas Fina, o teu personaxe de serie tamén gozaría dunha noite como esta? Home, eu creo que sí. Eu creo que sí, porque Fina apago eu, entón. Como todas as aboas. Claro. Falta Maneta aquí. Falta a Lucía, pero xa é un poquinho grande, Lucía. Bueno, seguro que cunha boa como Fina tamén gozaría dunha noite como esta. Que tal vai a serie? Como está? Pois a serie está que arde, a verdade, porque eu creo que xa chegan momentos moi complicados no que a miña trama, na trama do Faro. Hai que buscar novas vías para reflotar ese faro que non se nos vai a pique. Supoño que para a miña neta, que digamos o meu amor na serie, non? A miña neta, pois que bonito. Como nos gustan eses miriñaques que, por certo, parte deles son dos manicómicos daqui da Coruña. A verdade é que fan moi ben, estou impresionada porque é a primeira vez que veño a María Pita para ver os Reis Magos. Igual o ano que ven regresas, porque estás gozando ti tanto como estes cativos que temos aquí ao lado. Pois sí, a verdade que sí, de non ser polos caramelos. Que son un pouco de guerra. Imos volver falar desa serie. Como te sentiches ti interpretando ese personaxe? Bueno, pois a verdade é que é todo leva todo moitísima presión porque vamos moi rápidos na grabación, entón é a primeira vez na miña vida que me costou traballo, sobre todo polo estudio, non? Por esa rapidez, porque temos moitos capítulos abertos e é moi difícil, hai que estar casi como nun convento de clausura. Eu non vivo máis que para Fina neste momento, de verdade. Agora mesmo es máis Fina ca Luisa, casi. No, cuidadito. A esquizofrenia de momento non me chegou.
pero sí, a verdade é que os personaxes telos que levar dentro e cando estás grabando pois te motivas, te emocionas e de verdade acabas querendo a xente coa que estás traballando, non? Falando desa xente, como é esa experiencia desa coproducción con actores que viñen de outros lugares, esa experiencia dunha serie que se pasa en diferentes televisións autonómicas? Sí, bueno, para min foi a primeira vez traballar nos dous idiomas ao mesmo tempo, porque hai actores de fora que falan no seu idioma, en español, e nos dialogamos eles en español e nós en galego. E ao principio foi un pouquiño raro, non? Para eles, sobre todo para eles, porque nós somos bilingües, entendemos ben o español, pero eles non entendían o galego. Pero bueno, foi unha cuestión de hábito. O que sí hai que deixar, cando dialogas con actores de fora, hai que deixar sempre unha pequeniña pausa, porque despois hai que doblar a eses actores. Claro, que non se crucen as voces. Ese truco, Luisa, antes de despedirnos agora, imos lembrar a cita todos os días? Todos os días, ás 4 da tarde, na Galega, o Faro. Moitísimas grazas, Luisa, e que vayas dormir ti tamén cedo para mañá acordar con agasallos, graciña. Gracias a ti. Deixamos a Luisa que goce desa primeira vez que ve a chegada dos Reis aquí en María Pita e nos regresamos porque ainda temos máis sorpresas dende aquí, dende a Coruña. Pois moitas grazas, Raquel, e moitas grazas a Luisa, esa magnífica actriz que podemos ver todas as sobremesas na serie O Faro. E nos estamos en Vigo, que chove moitísimo, non é como na Coruña, que sabemos que tedes unha tarde moito mellor, pero ollo, é que durante a cabalgata aguantou, e nos contentos. Así que imos cara a outro punto e buscamos agora a outra compañeira. Queremos achegarnos a Lugo. En Lugo, durante esa tarde, tiveron unha cabalgata e nos estivemos ali coa nosa compañeira Carme Adrio. Rosa agora vai pola avenida da Coruña e vai entrar no recinto histórico a través da porta de San Fernando. Logo percorrerá a rúa Quiroga Ballesteros da Raíña ata chegar ao Concello, en torno a unha hora. Pero os Reis Magos non van soes, tamén van acompañados de grupos de animación. Agora mesmo estamos vendo un grupo de cabaliños de madeira e damas brancas, e máis a banda de música que vai acompañar a comitiva dos Reis Magos durante todo o camiño. Xa se albiscan aí detrás as carrozas das súas majestades de Oriente, Melchor, Gaspar e Baltasar. Como novidade, este ano estrean as carrozas, son distintas das de anos anteriores. Aquí vemos, xa está chegando xunto a nós o rei Melchor. Vai acompañado de membros de Protección Civil e máis dos paxes que van repartindo caramelos. Isto será así ao longo de todo o percorrido. Xa avisamos de que dura aproximadamente unha hora, en torno a 7. Se agarda a chegada das súas majestades do Oriente cara a Casa Consistorial. Acaba de pasar Melchor, ora ven Gaspar, nunha carroza que, como decimos, é nova, vai con luces de neón, completamente iluminada, con uns pases moi noviños que están diante da carroza. E agora xa ao fondo vemos xa o rei Gaspar, é a terceira carroza, repartindo caramelos entre todo o público, sobre todo os nenos, son os que máis disfrutan destes momentos. Interesa escoller cantos máis caramelos mellor, lóxicamente, van repartindo, pero haberá para todos. Avisamos que van se repartir entre todos os nenos que están vendo ao paso dos Reis Magos. Baltasar, agora temos diante de nós a Baltasar. Os nenos siguen collendo as lambetadas que les van dando os Reis Magos. Está prácticamente rematada a cabalgata, a comitiva real dos Reis Magos que se dirixen cara ao Concello. Vamos a falar con algúns dos presentes para que nos digan como que lles pareceu este desfile, que nos den a súa opinión, se son distintos do ano pasado. Bueno, que lles parece a carroza? As carrozas moi bonitas, pero pareceme un pouco pobre este ano a cabalgata. Moito menos espectáculo, me parece, me dá a impresión.
Falta que tes algo de música, algo de animación. Música, a mí é máis animación os outros anos. Será que todo afecta, non? Animación teñen que ter os nenos. Como están? Como se preparan? Ben, penso que eles non notan nada extraño. Os nenos moi ben. Vou falar con esta nena para que me diga se se portou ben ao longo de todo este ano. Que tal te portaches? Ben. E que esperas deste día? Que te traigan moitas cousas? Sí. Que despediches? 3 cousiñas. E fuches boa? Fuches boa? Sí. Bueno, que te pareceu as carrozas? Que te pareceu? Moi bien. Sí. Vale, moi bien. Vamos a falar aquí tamén con outro papá. Hola, moi buenas. Que tal a cabalgata? Bueno, bastante ben. Parece que foi algo máis bonita o ano pasado, mas as carrozas algo máis elaboradas. E ben, pasa que parece que é algo corta. Nada máis cos romanos, as carrozas e pouco máis. Pero bueno, está ben. Está ben, para unha cidade como Lugo está ben. E teñen previsto achegarse tamén a casa, cara a casa consistorial para recibir os reis ou non? Non, porque xa son moi pequeniños, aí hai moita aglomeración, non. Vémoslo aquí máis cómodo, que estamos ao lado da casa. E nada máis, outro ano, cando me den máis. E vin que vexo que conseguiron os caramelos. Sí, algún caramelo collimos, sí. Son moi pequeniños, pero que tal se portaron? Moi ben, moi ben. Portáronse moi ben. Teñen algo de medo, ven así as carrozas, as luces, e teñen así algo de respeto, pero ben. Gusto. Vale, gracias. Se conta vostede que lle parece tamén a cabalgata? Tamén bastante ben, sí. máis vistosa que outros anos? Sí, máis vistosa. Os nenos tamén lles fixo moita gracia aos perritos, aí todos xuntos. Os gigantes tílles algo de medo, pero bastante ben. Sí. Pois acaso que pasen unha boa noite e que traigan moitas cosas aos reis. Traigan moitas cosas a todos. Gracias. Igualmente. Bueno, pois xa damos por rematada esta cabalgata. De momento está percorrendo as rúas lucenses. Vai chegar en torno a 7 da tarde a Casa Consistorial. Ali, de novo, sairán ao balcón para saudar a todo o público que está agardando a súa chegada. Tamén repartirán bolsas con lambetadas para os nenos. Moitas grazas, Carme Adio. Iso era o que acontecía esta tarde en Lugo. Nos fomos indo por todas as cabalgatas de Galicia, nunhas en directo, noutras fixemos estes falsos directos que agora estamos vendo, que vostedes poden aproveitar para ver o que aconteceu durante toda a tarde. Esta foi tamén as imaxes que están vendo a nosa tarde viguesa, unha tarde intensa, moitísima xente na rúa. A verdade é que o Capitán Nemo, todas as obras de Xulio Verne, Miguel Strogoff, todo que foi pasando en cada unha das cabalgatas foi moi aplaudido polos rapaces vigueses que se fartaron de coller caramelos. De feito, non queda ningún só caramelo no chan. Pasaron os reis, pasou o carteiro real e agora cada quen a súa casa. Aquí en Vigo xa todo está prácticamente rematado para que poidan preparar as cousiñas para que mañá teñan os seus agasallos. Imos agora a Coruña. Na Coruña continúa Raquel Rosa. Ali creo que segue sen chover, non sei que pasa. Moi boas tardes de novo. Aquí segue sen chover, como moito, Mucha e Nucha, Xosé Antonio Toruñán, Marcos Creiro, como moito choven caramelos. Perdón, espera que de dentro da valla. Ímonos levar todos nós? Non, ímonos dar a rapaz. Ímonos dar os... Vai tindo, Marcos, mentre eu falo con el. Cantos levas? Levo un lote deles e mira os que quedan polo medio. É que claro, como están as vallas, queda moito caramelo aquí que estamos aproveitando nós para... Que despois non digan que os da tele non traballan. Mira, que levamos un bo rato aquí. Porque non está galloso agora, pero eu creo que o que máis leva no bolsillo foi galloso, non quero dicir nada, pero... Ímolo ter en conta. Como estades? Vou moi ilusionado, a verdade é que isto é a festa da ilusión dos Reis Magos. Estaba esperando, que ainda non apareceron, Non apareceron. Hai rumores de que se están acercando, pero moi ben, o tempo... Digo cho eu que nos temos conexión directa. Chegaron directamente. En barco non houbo problema e iso que a mar estaba mal, pero van chegar con toda a seguridade, sobras 9. Sí, bueno, pois se están aí, están perfectos, o sea... Eu estou, a verdade é que estou emocionado. Nervioso, emocionado. Estou emocionado porque... Que lle pediches? Pediñe moitas cousas, pediñe, por exemplo, unha videoconsola. Unha videoconsola, pero ti non és un pouco maior para xogar unha videoconsola. Pero que máis dá, sabes, puxenlle que tiña menos anos na carta. Mentiu os reis, pero vamos a ver, os que nos estén vendo na casa, os reis non se lles pode mentir, pero ti como deixas que pero eles ven todo, eles
sintonizan todas as canles e todos os reis están pendientes de nós, Ti que lle pediches? Eu pedinlle saúde, porque teño de todo, teño moita sorte e teño de todo, que lle traen aos que lles fai máis falta, Nós a verdad que temos de todo. Mucha enucha, e este bandolero tira caramelos, que lle pediron mucha enucha? Mucha nucha pedironlle un tellado novo para casa con ella que yo levantou o aire estes días. Home, que levamos un inverno terra marinera aquí. Bueno, veo moi ben, empezou 21 e xa empezou ben e a verdade é que... vai durar 3 meses. Vai durar 3 meses e, bueno, as previsións para o inverno son bastante boas, Hoxe, sobre todo... Bueno, mira, está ben. Oye, sabes que choveu noutros puntos de Galicia para que despois digan que na Coruña chove máis? Nos aquí, ata o vento como parece que está faendo máis bonita a cabalgata, non? Moi ben, porque está repartindo moi ben o que é o confeti. Temos unha choiva fermosa. Bueno, Dicías ti que non llevas pedir nada, que realmente tes de todo. Tendes varios proxectos en marcha, a verdade é que dende fora vemos un montón na tele, de mucha nucha, xa sabemos como vai a Casa da Conexa, vimos ese especial do conto de Nadal, coñecemos un novo apalpador, podes comer aquí en directo, podes facer o que che pete, hoxe que parece un día máxico. E non era visto, como van as cousas? Van moi ben, aí estamos xa, están emitindo capítulos novos e esperemos que en breve nos poñamos a gravar máis, porque era visto vai como un tiro tamén. Por eso pedimos saúde, porque hai que aguantar todo isto, hai que ter boa saúde, non podemos enfermar, hai que ter folgos, hai que ter... Claro, e andando así por fora tampouco se pode andar. Ti tens que ter unha forza, sabes? E oida que non o parece, si. Estando así sempre a intemperie, isto non xa casi somos impermeables este ano. Eu creo que sí, non? Os reporteiros e a xente informativos da Galega, a verdade que tener moito máis. Home, o segredo de ter un equipo bárbaro como que teño é sorrir sempre. Bueno, fantástico sodes, a verdade. Sodes moi boa xente. Somos xente de tópicos, Que majos son. Que ides facer esta noite? Saese ou cúmprese que din os reis? Non, como se vai sair? Non, hoxe non se pode sair. Hoxe o que hai que facer é cear, vale? Cear ca familia. Cear lixeiro. Entón, da igual o que cees, iso non hai un requisito aí. Entón, depois, colles, e tens que lle deixar, pero o rei mago é moito de traballar de noite e iso hai que sabelo, pode pasar frío, porque hoxe a noite di que vai estar fría. Entón hai que deixarlle uns chupitos, vale? Galloso dixo que lles deixaba anís. Bueno, porque é importante, o anís levanta moito dolor de cabeza e teñen moito traballo hoxe os reis magos, entón hai que deixarlles seguramente licor café. Vale, licor café, se pode ser de Ourense, vale? Entón, eso, e a min dixeronme o dos camellos, que hai que deixarlles pan e auga. Bueno, tamén. Na miña casa deixamos leite, na túa? Na miña os camelos non se lle deixa nada, porque como son do desierto por aí tampouco sabemos o que comen. Entón, como todo o mundo lle tomar, eu vou lle deixar un pouco de erva seca ou algo deso, sabes? O camello no desierto é moito de comer erva seca, entón, pois, é máis, diría os nenos que teñen alpacas nas casas que leven unha alpaca para o medio do pasillo, que lle pidan a papá e a mamá, non pasa nada, pero que metan unha alpaca dentro da casa, que é importante, vale, que é moi importante. E depois, bueno, eso que vou facer hoxe e deitarme cedo e ao mínimo ruido que escoite, viña, levantarme e abrir todos os regalos. Pero moito cuidado que os reis non se lles poden ver. Vaya rock and roll temos aquí. Por certo, que imos comentar, que supoño que xa se dicho, pero que hai, calculase que unhas 100.000 persoas nas rúas de Coruña vendo este espectáculo, máis de 1.000 figurantes, porque a música é a protagonista. Eu creo que hai máis, eu non sei desde onde veñen, ainda non chegou Melchor aquí, non sei se hai 100.000 persoas, pero con moitas máis. Eu estou... Ten que haber xente aquí que non sea solo da Coruña, ten que haber xente de fora da Coruña, porque aquí isto é unha cousa fuera de serie de xente que hai. Home, por exemplo, a Coruña non pode haber tanta xente. As sobriñas de Galloso que viñeron de Muxía, por exemplo. Por exemplo, nós vimos das aforas, porque na Coruña no é imposible que haxa tanta xente, no, é que é imposible, non é unha ciudad tan grande como para que toda esta xente estou a marea. É a maxia dos Reis Magos. Ven que, Melchor. Ai, Dios mío, está a chegar, agora temos que... Pero vamos a ver, imos a chegarnos un pouco máis. Imos a chegarnos un pouco máis, a ver se conseguimos que os salude. A ver, vos que sodes moi famosos. A ver, Dios mío.
Xos Antonio, ponte ti diante que son máis alto. Veña, eu poño mediante e vámoslo intentar saudar que nos saúde para a Televisión de Galicia. Ai, Dios mío, tamén estou nerviosísima. Eu ahora mismo teño o corazón nun vuelco, Ti crees que recibiron a túa carta? Eu creo que eu este ano mandeilles un email, porque non... Un Mercedes, Mima. Sí, aí ven, aí ven. Como que lles enviaches un email? Envielles un email porque... Es un moderno. Sí, sobre todo polo do papel, para reciclar, por ser tamén... Para forrar, sobre todo. Aí o ven. Ai, Dios mío, veña. Como un rei saudando aí. Eu unha vez vin a Juan Carlos e por aí o facía, Quen lle mete un berro? Quen lle mete un berro? A ver. Aquí. Agora mesmo. Ese dico para a Televisión de Galicia. Saúdanos, aí. Ai, que me saudou. Ai, Dios mío. A PlayStation está garantida, Mira, eu creo que isto de que nos saudara o rei a nós, que foi a nós, isto é un bo sinal para 2014. Imos ter... Están fuertes, os pajes están fuertes que tiran moi ben o caramelo, Veñen con moita forza. Oi, calla teu preferido. Baltasar, pero ainda non veu. Ai, Dios mío, o teu tamén de Baltasar. Y Baltasar, ven ali ao fondo, madre mía, esto é gracias a Televisión de Galicia por darme esta oportunidad de poder estar aquí. Cal é o teu preferido, Marco? O meu preferido, non me podo decidir por un, quedaría moi mal. Eu a mí me... Ollo ahora, atentos. Agora vamos tentar que nos tire un bico, ese bico. Gaspar aí saudando para a Televisión de Galicia. Aí. Corazón en Galicia está poniendo. Aí está. Canto podes vir ao lugar, Gaspar? Non pode vir porque el ten moito traballo esta noite. Estamos aquí, Gaspar. Estamos saludando a nós, Gaspar, que tal? Tira unos caramelos. Gaspar, que nos tira caramelos. Imos ir despedir. Falta Baltasar, que é o meu preferido. Baltasar, por favor. Agora sí que estades nerviosos. Imos dar un paso para diante, rapaz. Que trae un volumen máis alto, Gaspar, de volumen. E nós non paramos de berrar. Ven, Baltasar. Chicos, deixovos que vayades gozando de Baltasar. Correde, que eu vou despedindo Televisión esto. de Galicia por darnos esta oportunidade de poder estar aquí en primeira. Ven de pé. Ala, os dous. Ven de pé. A gozar da noite. Moitas grazas aos dous. Gracias a ti, gracias a Televisión de Galicia. Deixamos a eles emocionados e nos imos contarvos agora como vai aquí o ambiente na Praza de María Pita. Como vedes, está chegando Baltasar, que o que ven de pé, como dicían os nosos dous compañeiros, e dentro dun anaco os tres van sair ao balcón a saudar. Despedímonos con esta fermosa imagen.